Aires Ártabros. En primeiro lugar, quixéramos agradecer a área de cultura do Concello da Coruña, a banda municipal, os seus músicos, por suposto, e ao director Juan Lois Dieguez por convidarnos, por aceptar esta proposta e por darlle cabida. Este é un concerto un tanto especial, xa non só por celebrar o Día das Letras Galegas, senón porque se trata dun concerto de repertorio histórico, de recuperación. Tratase dunha viaxe polo tempo hasta a segunda metade do século XIX e principios do século XX, a modo de paseo, percorrendo os lugares e os ambientes da cidade onde a música tivo unha especial incidencia. Os Aires Ártabros fan referencia aos compositores que dunha ou doutra maneira adquiriron un protagonismo na música da cidade. Sen máis, permítanos guialos neste percorrido, sentindo esa brisa dende este balcón atlántico, como definiu Salvador de Madariaga, ou pola cidade da que ninguén é forasteiro, como dixo Peña María del Llano. E que realmente o século XIX para a cidade da Coruña foi fundamental. Na década de 1830 a cidade eclosiona económica e culturalmente, cousa que xa se vislumbra, xa se ve na década de 1860, cando é a cidade máis poboada de Galicia. Para que isto aconteza, teñen que darse unha serie de circunstancias. Unha delas é a división en Galicia das 4 provincias actuais, que fan que recaia sobre a Coruña un maior peso administrativo e burocrático. Tamén, por suposto, como centro industrial debido ás súas fábricas, ás súas manufacturas, e tamén o porto como eixe epicentro de comercio importante. Por suposto, chegarán avances tan relevantes como o telégrafo, posteriormente o teléfono, pero se hai un avance que vai a revolucionar todo o panorama e sobre todo o noroeste de Galicia, será a chegada aquí a Coruña en 1873 do ferrocarril que conectaría, como decimos, o noroeste coa capital, con Madrid. Ademais, todo este movimento, todo este movimento que se estaba a xerar vai enriquecer todo o que é cultural, educativamente tamén a cidade e, por suposto, situarase aquí ao cumio do pensamento liberal. Como decimos, é unha cidade en plena efervescencia no século XIX e que estaba sempre a incorporar todas aquelas propostas e innovacións que viñan do exterior e onde, por suposto, tamén ten cabida a música. Precisamente no eido musical, a Coruña bandeira a importante transformación que estaba a acontecer. Aparece unha xeración de músicos pioneiros na concepción dunha nova sensibilidade musical, o que poderíamos definir como o regionalismo musical galego. Compositores como Marcial de Ladalid, José Castro Chané, Pascual Veiga achan na música popular novas ideas que discorren inseparables do sentimento de identidade galega. Si hai un fenómeno que potencia este desenvolvemento da música é o orfeonismo. Os orfeóns eran unhas agrupacións corais eminentemente masculinas e de carácter amateur. Nestes primeiros anos nos que nos estamos a referir, a maior produción orfeonística, é dicir, o berce do orfeonismo en Galicia é na Coruña. Entre a década de 1860 e a Primeira Guerra Mundial organízase na Coruña 18 corais, sin entrar nos coros galegos, outra realidade que merecería outro espazo tamén importante. Precisamente, o que foi coñecido e recoñecido como o pai do orfeonismo foi Pascual Veiga. Mindoniense de nacemento e coruñés de corazón, Veiga foi un dos compositores máis activos na creación dun repertorio puramente galego. Obras como Alborada Gallega, La Escala ou Os Ártabros foron obras de obrigada interpretación por orfeóns de Galicia. Precisamente, a continuación, para inaugurar este concerto, interpretará a Banda Municipal da Coruña Os Ártabros, unha escena orfeónica con texto de Francisco María de la Iglesia. A obra constitúe un cántico de homenaxe aos antepasados celtas que residían nesta zona. Desgraciadamente non se conserva a partitura original, pero gracias ao arranxo que fixo o músico militar Francisco Oliva, permítenos recuperar esta obra. Esta partitura foi obra de obrigada interpretación no certame musical de 1890 daqui da Coruña, para conmemorar o centenario da Batalla de María Pita.
precisamente deste mesmo certame é o himno galego. Bueno, pero quizás este é outro tema do que despois máis adiante falaremos. Pois, sin máis, comezamos este paseo cos ártanos de Pascual Veiga. Moitas grazas.
un emplazamento musical e cultural na cidade por excelencia no século XIX, ese é o teatro. Sí, ainda que no século XVIII xa existían coliseos, estes adoitaban ser efímeros, eran temporais. Aquí na cidade da Coruña non é ata o ano 1841 cando temos un teatro que é o teatro principal, ou xa recoñecido como Teatro Rosalía de Castro. Posteriormente surgirán outros como o Circo Coruñés, Teatro Linares Rivas ou mesmo este Teatro Colón no que estamos xa no século XX. Precisamente, un dos músicos que chegou á cidade de Herculina pola súa actividade musical, sobre todo a actividade teatral e chamado pola actividade lírica, será José Curtier, un compostelán nacido en 1830. Este destacado violinista e compositor xa gozaba dunha xa consolidada fama cando chega aquí á cidade. Chega no ano 1856 e aí é cando entra en contacto co músico, empresario e ata ex-alcalde Canuto Bereán. José Curtier desenvolve unha intensa actividade musical na cidade durante máis de 20 anos e, de feito, aquí nace o seu fillo Ricardo Curtier Burguero. Ricardo Curtier será un virtuoso pianista e compositor de melodías galegas, director e folclorista, e de quen, precisamente, este ano estamos a conmemorar o centenario do seu pasamento. Ricardo Curtier, como decimos, nace o 10 de marzo de 1863 aquí na Coruña, pero falecerá no ano 22 na cidade de Ourense. A liña compositiva de Ricardo Curtier achega a música tradicional galega, a música académica e, sobre todo, a música de salón. Muiñeiras, pasodobles, cancións galegas ou valses adquiren na súa escritura pianística un gran gusto e delicadeza. Hoxe escoitaremos 3 obras deste compositor. 2 delas interpretaránse a continuación, seguidas. En primeiro lugar, soará o pasodoble Noitébregos, composto en 1914. O título xurde das verbenas que se realizaban no Liceo Recreo Orensano. A partitura conservada únicamente é para unha pequena orquestina, unha agrupación pequena, pero grazas a Rafael Carracedo e ao director Juan López Dieguez podemos escoitala hoxe na banda municipal. Seguidamente soará o Vals Rosicler, unha preciosa tanda de valses que foi premiada cunha mención extraordinaria entre máis de 150 partituras por un xurado composto por Tomás Bretón, Ruperto Chapí e Jerónimo Jiménez no concurso de composición organizado por El Heraldo de Madrid en 1903. Adiante.
voltamos de novo, esta vez para falar un poquinho da emigración, xa que o fenómeno migratorio é unha realidade que non se debe obviar para comprender a historia da cultura galega. Dice que entre o ano 1850 e o ano 1900 emigraron entre 500.000 e 900.000 persoas galegos buscando un futuro mellor. A Coruña foi unha cidade moi importante no tránsito migratorio e nas relacións de Galicia con ultramar, en gran medida pola importancia do seu porto. Bos Aires, Montevideo, Río de Xaneiro, México ou Habana foron os destinos aos que arribaron galegos que espallaron a nosa cultura polo Novo Mundo. Un destes emigrantes foi José Castro Chané. Ao igual que Veiga, coruñés de adopción, foi un dos músicos máis relevantes do derradeiro terzo do século XIX. De todos estes compositores que conforman esta xeración de músicos, quizáis o caso de Chané sea o máis paradigmático. Foi un músico polifacético formado no eido da música popular e que acadou unha importancia sen parangón até o momento. Pois ben, tras acadar un importante éxito na cidade, decide marchar para Cuba, seducido por unha oferta que lle fai o Centro Galego da Habana para impartir música dentro no eido Centro Galego. En 1893 colle rumbo cara a Cuba. Máis de 100.000 españois residían na cidade da Habana nese momento, é dicir, unha de cada 5 persoas coa que se cruzaría pola rúa era español e quizáis galego. Na Habana, Chané foi un importante activo na constitución da comisión que daría orixe á Real Academia Galega en 1905, organizada, entre outros, por José Fontenla Leal ou Manuel Curros Enrique, con quen Chané participou en tan senlleiras obras como Unha diosa mariquiña, Os teus ollos ou Unha noite na Ilha do Trigo. Precisamente desta época vai ser a obra que vamos a escoitar a continuación, Gaiteiriño Pasa. Esta obra está elaborada sobre un texto de Joaquín Nicolás de Aramburu, que era un escritor cubano moi relacionado coa colonia galega na Habana. Foron innumerables veces interpretadas na súa versión original para canto e piano. Sen embargo, esta versión que hoxe vamos a escoitar non é coñecida. Foi realizada polo propio compositor, polo propio Chané e de seguro que dirixida por el mesmo. Sen máis, disfruten de Gaiteiriño Pasa.
moi implicadas no pulo que adquire a música galega. E que para entender que pasou nese século XIX con respecto ás bandas de música, temos que entender que nese século conflúen tres vías. Por unha parte están as bandas militares. Aquí na Coruña temos constancia xa en 1833 do Rexemento de Infantería de Castilla. Aquí Coruña sempre foi unha praza onde as bandas militares tiveron moitísima importancia, moitísimo arraigo. En segundo lugar, temos o ámbito civil das bandas, que sería aquel que, sobre todo na década de 1840, recae nas Milicia Nacional, que tiñan bandas propias e que estaban sufragadas polo Concello, pola municipalidade. Cando desaparece esta Milicia Nacional, xeralmente esos instrumentos, esos uniformes e os músicos pasaban aos hospicios, que coa intención de crear aos hospicianos nunha profesión tamén estaba incluída a música. Desas bandas de hospicio sairán moitas bandas municipales en todo o territorio español. Sabemos que aquí na Coruña, en 1850, había unha banda no hospicio, co cal nos reafirma nesa idea e nesa tradición civil apoiada en fondos municipais. A terceira vía, sería pois aquelas iniciativas particulares, que son as charangas. Podían ser máis semellantes a orquestinas ou máis ben eran bandas ao uso. Adoitaban estar dirixidas por un músico profesional, aínda que os seus integrantes pertencían a sociedades ou asociacións e eran aficionados. Neste caso, aquí na Coruña, temos, por exemplo, o caso de 1871 da charanga de Nicasio Berea ou xa 1877 a de José Curtier. Quizáis toda esta presenza que había aquí esa tradición que había na Coruña de música teatral, música orquestal, as músicas militares fan que non teñamos que esperar ata ese mediados do século XX para que naza esta banda municipal na Coruña que hoxe nos está brindando este concerto tan magnífico. Unha destas obras, un destes exemplos de obra para banda é esta muiñeira que segue, titulada Mimí Monchiña, e de novo de Ricardo Curtier. Todo un exemplo de repertorio puramente do século XX creado para a banda e de inspiración galega, que recolle un tratamento académico mesturado coa tradición máis popular. Adiante con Ricardo Curtier.
como concepto vai de obras inéditas, a que ven a continuación leva sen dúbida a palma no tema dunha estrela absoluta, xa que non nos consta que se interpretara nin sequera cando se compuso. Outro fenómeno dos que deron gran impulso á música galega nesta época da que estamos a falar foron os certames musicais. Un dos certames máis importantes celebrados en Galicia tivo lugar aquí na Coruña en 1890. A xénese deste certame iníciase un ano antes. En 1889, o Orfeón Coruñés número 4 de Pascual Veiga obtén o primeiro premio no certame musical da Exposición Universal de París. O éxito foi tal que á volta Veiga, inspirado por ese acontecemento, decide organizar un certame musical tomando como motivo de fondo o centenario da batalla de María Pita. A conmemoración deste episodio xa fora rememorada por outros persoeiros importantes ao longo do século XIX, como por exemplo o exalcalde Juan Flórez e outros literatos, e foi retomado neste 1890. O certame dividiuse en sendas seccións de execución e de composición. No caso do certame de composición, moitas destas partituras hoxe consérvanse no arquivo da Coral Polifónica El Eco, e ao seren obras de concurso permanecen anónimas. Así ocorre con esta obra que interpretará a banda a continuación, titulada 1589, que consagra a data da victoria de María Pita e que está dedicada no seu subtítulo aos coruñeses. Lembremos que naquela ano de 1589, cando a escuadra dirixida por Francis Drake arriba a cidade, es comezando o mes de maio, alzando en armas a todos os habitantes da cidade. Militares e civís, sen diferencia de sexo, loitaron defendendo o seu territorio, pero entre eles unha muller alzarase como indiscutible heroína, María Fernández de la Cámara y Pita. Tras a morte do seu esposo, Gregorio de Recamunde, logra matar ao irmán do propio Drake, acadando reflotar os ánimos dos coruñeses e finalmente botar o exército inglés. Aquí teñen, pois, esta obra anónima inspirada neste título histórico que hoxe soará por vez primeira nesta súa cidade. Moitas gracias.
Chegamos ao final deste paseo e agora a Banda Municipal da Coruña interpretará o himno galego. Este himno xurde do mesmo certame de 1890. Pascual Veiga realiza o encargo a Eduardo Pondal para que proporcione un texto que sirva para o certame de composición. A idea de Veiga era que ao rematar o certame a obra premiada fora interpretada e, por prevención, el comporía unha obra por se ninguna era merecedora de tal galardón. Finalmente, presentáronse 10 himnos. E aínda que o gañador foi o músico catalán Ivo Gotos, ninguna obra foi interpretada. A repentina marcha de Veiga a Madrid fai que a obra viaxe con el. Precisamente en 1896 temos a certeza de que Veiga interpretaba o himno en Madrid co Orfeón do Centro Galego que el mesmo dirixía. En 1906, dende a Habana, José Fontenla Leal solicitalle a Veiga algunhas partituras da súa autoría e neste proceso Veiga falece. Entón, no Centro Galego, a modo de homenaxe, interpretan esta obra, converténdose na verdadeira oficialización dentro da comunidade. Ademais, en 1908, a obra declárase oficial en todas as festividades do Centro Galego. Pero aquí na cidade da Coruña tenemos que esperar ata o ano 1916 para escoitalo, motivado polas Irmandades da Fala, interpretado pola banda de Isabel la Católica e os coros Toxos e Froles, Cantigas e Aturuxos, Os Montes e tamén un coro procedente de Ordes. Por clamor popular, a obra entrou no repertorio do Orfeón Eleco e xa foi interpretada en máis ocasións. O texto, coñecido por todos, está cheo de referencias á natureza. En el rastrexase a orixe mitolóxica da patria galega a través do celtismo e da figura do bardo Breogán. Esta partitura foi declarada himno oficial de Galicia en 1984 polo Parlamento galego. Consideramos que non hai mellor maneira de despedir este concerto, agradecendo de novo á área de cultura do Concello por apostar por a nosa proposta, á banda municipal por afrontar con tanta seriedade un repertorio tan noso, non, que estaba por facer aínda, e ao director Juan Lois Dieguez pola súa implicación, e a todos vostedes por asistir, agardando que lles houbera gustado. Moitas gracias. Moitísimas gracias pola súa asistencia. No meu nome propio e, por supostísimo, desta maravillosa agrupación como é a Banda Municipal de Coruña, queremos tamén agradecer o traballo destes dos musicólogos, os irmáns Cancela, Alberto e Beatriz, para os que pedimos este fortísimo aplauso por presentarnos todo este traballo tan potente.